Cidadáns Anónimos, sindicatos e os partidos políticos da oposición opóñense ao plan de actividades extractivas que quere levar adiante a Xunta. Manteñen que a apertura das minas a ceo aberto suporían a destrución do territorio. Queren paralizar o plan de actividades extractivas da Xunta. A plataforma Contaminación convocou esta protesta a que se sumaron miles de persoas anónimas e distintos colectivos. Manteñen que a posta en marcha de minas a ceo aberto son unha ameaza para o territorio e para a xente. Todos estes proxectos de megaminería contaminante ameazan diversas comarcas de Galicia con uns proxectos moi agresivos e moi perxudiciais desde un punto de vista social, económico, sanitario para as poboacións e tamén ecolóxico. Os tres partidos da oposición participaron na marcha. BNG, Alternativa Galega de Esquerdas e PSDG denuncian que o plan da minería atende só a intereses das empresas. Contra este proxecto absolutamente irresponsable de abrir o país en canal para as mineiras multinacionais por parte da Xunta de Galicia, sen ningún tipo de proxecto de país. O que queren facer no caso de Corcoesto é un boquete inmenso onde depositar 5.000 toneladas de cianuro e incrementadas, por si non fora pouco, unha vez ben triturado e disolto en agua, de outras tantas toneladas de arsénico. E ao lado deso, ninguén quere vivir. A mina de Corcoesto non pode ser proxecto industrial estratégico e, polo tanto, vamos a denunciar e vamos a chegar hasta as últimas consecuencias para evitar que isto se debe a cabo. Vamos a fazer chamamento para que a cidadanía ocupe, en última instancia, ocupe físicamente o territorio. A manifestación rematou na Praza da Quintana. A plataforma contra a mina de Corcoesto leva recollidas 197.000 sinaturas.